Grazas. Boa tarde. A primeira edición do concurso público para a ampliación do Parque de Vivenda Municipal non acadou os obxectivos previstos e pido disculpas por iso. Antes que a min, fixo o alcalde nun xesto que agradezo personalmente e que demostra a súa calidade humana e a súa altura política. Vostedes foron e serán incapaces de facer algo así nunca. Unha cadea de erros administrativos, erros humanos, fixeron que a tramitación tivese o resultado que esta corporación xa coñece e que dos 6 pisos adquiridos, 5 fosen enviados por nós ao Consello Consultivo. É por iso que pido desculpas de novo por non acadar o obxectivo que perseguíamos neste concurso. Na miña área, dende a miña chegada, tramitáronse miles de expedientes, subvencións á rehabilitación, licenzas, obras e moitos outros. En un deles, por desgraza, cometéronse erros de procedemento. Pero quero que quede clara unha cousa. A pesar do que repiten unha e outra vez o Partido Popular e os seus medios de comunicación, lamentablemente coa connivencia do resto da oposición, nin na valoración das ofertas, nin na proposta de adxudicación, nin en ningunha outra fase do procedemento se tomaron decisións para favorecer a ningunha persoa en concreto. Repito, para que quede meridianamente claro neste salón de plenos. Por máis que o PP repita unha e outra vez unha mentira e os demais aplaudan, esa mentira segue a ser unha mentira. O Partido Popular é un partido corrupto, condenado por roubar e por valerse da administración pública para roubar. E non o digo eu, dino os xuíces. Este goberno municipal é un goberno honesto e respetuoso coa independencia dos funcionarios. E tampouco isto digo eu, dixérono os propios membros da comisión que levou a cabo este concurso mediante un escrito que fixeron público en abril deste ano e que debería sacarlle os colores a boa parte da oposición e algún xornalista. Cito textualmente un parágrafo dese escrito. Que la comisión funcionó trabajando con máxima profesionalidad, objetividad, transparencia, ausencia de arbitrariedad, publicidad, imparcialidad y garantía de la libre concurrencia y sin ninguna injerencia política ni de outro tipo. Que é o que non entenderon até agora desta frase, señoras e señores do Partido Popular? Que parte non son capaces de entender? Un erro administrativo non é corrupción, e isto sabe o calquera, mesmo o Partido Popular. E erramos porque facemos, porque tentamos mudar as cousas. Non se trabuca que non tenta mudar a realidade. E, ademais, cando erramos e non conseguimos os resultados previstos na implementación dunha política pública, pedimos disculpas. E saben por que pedimos disculpas? Saben por que nos entristece non cumprir cos obxectivos? Porque nos importan as persoas. Por iso, nos parece unha frivolidade que a vostedes lles pareza irrelevante que máis de 200 familias conten hoxe cunha renda municipal. Por iso, como dixo o alcalde o luns, nos doe cada unha das vivendas, porque se as miramos cos ollos, cos que miran día a día as traballadoras e os traballadores do noso concello, decatarémonos de que cada vivenda é unha familia, unha noite ao quente, unha alternativa á rúa e unha oportunidade de futuro. Nos temos a conciencia moi tranquila. E iso é o que lles molesta, porque saben tan ben como a nós que non hai en todo expediente nin a máis mínima proba indiciaria de trato discrecional de favor, desviación de poder ou resolución a sabendas da súa injustiza, nin por parte do personal funcionario, nin tampouco por parte dos concelleiros cuestionados pola oposición. O PP seica entende que sí, e xa anunciou que acudiría a vía penal, aínda que non nos dixo cales son os feitos delictivos ou a súa tipificación. Que máis dá? O importante é facer ruído e ensuciar a quen se poña a tiro. Adiante, adiante. Vayan, señores e señoras do Partido Popular, están no seu dereito a facelo. E, señor da Pena, están actuando como palmeiros do PP e acúsanos de nepotismo e amiguismo neste pleno. Sexa valente, se realmente cree no que di, vaya mañá mesmo a Fiscalía. Nós seguiremos facendo o que viñemos a facer. Polo que a min respecta nesta materia, mentras teña confianza do alcalde, seguirei traballando para aumentar e dinamizar o patrimonio público municipal para regular o mercado do solo e da vivenda e facer esta máis accesible á cidadanía e potenciar os plans e programas de fomento e apoio á vivenda pública. Porque segue a ser necesario e porque segue a haber xente con dificultades de acceso á vivenda e vou seguir tentando implementar políticas innovadoras para solucionalo.
Porque, a pesar deste tropezo, eu estou orgulloso do rumbo xeral da Concellaría, porque estamos conseguindo que nunca sucedera nesta cidade, que as decisións urbanísticas as tome o Concello, e só o Concello, escoitando a cidadanía, sin atender a máis intereses que esos, o interese xeral. E, por suposto, que quede claro que este goberno defenderá o interese xeral como fixo estes últimos 3 anos. E que unha vez que sexa firme en vía administrativa o acordo de nulidade da Xunta de Goberno local, que non lle quede a ninguén dúbidas de que exercitaremos de inmediato as accións civís oportunas para a resolución da compravenda, para que os inmobles revirtan aos seus anteriores propietarios e estes devolvan o importe percibido. Estamos afeitos a que o Partido Popular en cada pleno invente un novo programa electoral da Marea Atlántica e parece que todo se pega. Esta é a verdade do que prometemos e fixemos até agora en materia de dereito á vivenda, señora Avia. A medida 15 do noso programa decía elaboración dun plan de fomento do dereito á vivenda e fomento da vivenda pública a través de MUSA, fomento da rehabilitación e renovación urbanas. Que fixemos nós? Mantivemos a reserva da vivenda protexida no 40%. Incrementamos o período de bonificación do IBI da vivenda protexida ata 7 anos. Bonificamos no inicio a construción de vivenda protexida, fomentamos as áreas de rehabilitación integral, modificamos a ordenanza de rehabilitación para dar máis axudas tanto na zona PEPRI como nos núcleos tradicionais, non unha, sino 2 veces neste pleno, introducindo criterios sociais para que reciba máis que menos ten. Eso tamén son políticas de vivenda. Abordamos o problema dos 16 edificios inacabados na cidade, cadáveres da burbulla inmobiliaria dos que todos vostedes son responsables. Multiplicamos as licenzas de rehabilitación que pasaron de 0 en 2011 a 55 en 2016. Sí, señoras e señores do Partido Popular, 0 en 2011. E son datos do IGE. Puxemos fin á xustiza territorial impulsando 400 obras por toda a cidade no que vai de mandato, obrando nos barrios e non só no centro, e mercamos un solar en Marqués de Pontejos no que se van a edificar no futuro 8 vivendas municipais. A medida 16 do noso programa electoral decía dar solución aos asentamentos precarios da cidade cun plan de inclusión social integral. Que fixemos nós? Creamos e puxemos en marcha un plan de acceso a un hábitat digno. Dotámolo de recursos e de persoas e conseguimos en moi pouco tempo o realoxo con garantías de 17 familias ata día de hoxe, que son 50 persoas, 50 seres humanos, dos cales 23 son nenos e nenas. Abrimos o Centro Aveiro, o primeiro equipamento de baixa exixencia da cidade para persoas sen teito. Puxemos en marcha o programa Flote, no que só este ano demos máis de 300 axudas para solucionar emerxencias habitacionais. Eso tamén é política de vivenda. A medida 18 do noso programa decía aumento dun 50% da cota do IBI ás vivendas baleiras propiedade do FROB e as entidades financeiras. Que fixemos nós? Introducimos nas nosas ordenanzas, ese recargo, que non se pode aplicar. Saben por qué? Porque quen goberna noutras administracións non fixo os deberes. A medida 71 do noso programa decía medidas de apoio para a rehabilitación enerxética en comunidades veciñais. Saben que o que fixemos? Modificamos a ordenanza de rehabilitación para potenciar a mellora da eficiencia enerxética nas axudas. Estas son as medidas respecto ás políticas de vivenda do noso programa e ese é o nivel de cumprimento das mesmas. Onte, no Congreso dos Deputados, mentres nunha sala se celebraba unha comisión de investigación sobre a operación Gürtel, non sei se a seguiron, me imagino que sí, na que o Partido Popular acaba retratado como unha organización criminal, no hemiciclo se votaba a lei de vivenda da plataforma de afectados pola hipoteca, que vai seguir adiante a pesar do voto en contra do Partido Popular, do seu partido. Esa é a realidade, señora Gallego. Ese é o seu currículum. Señoras e señores do Partido Popular, roubar nas institucións e roubarlle a xente común e decente que quere e merece vivir dignamente. Non veñan a darnos leccións en vivenda pública os que nunca creron en a vivenda pública. Non veñan a falar de amiguismos os da Pokémon e os da Gürtel. E non veñan a darnos un máster de decencia porque son indecentes e os seus másters non valen nada. Titular dun coñecido xornal da Coruña. Julio Flores, 2 puntos, comillas. Ni se me ha pasado por la cabeza dimitir. Julio Flores, sabe quen era, señora Gallego? Sí, era o seu xefe. O que mandaba nun goberno no que vostede tiña competencias na contratación pública. Lémbrase desa época, señora Gallego, sí? Estaba dobremente imputado por tráfico de influencias e soborno. Dimitiu? Non. Pediu perdón? Tampouco. E vostede, que formaba parte de aquel equipo, pediu desculpas entón? Tampouco. Non.
verdad? Non facía falta. Sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia do 21 de xuño de 2018. Sentencia de fai 3 meses. Sí, señor Fernández Prado. Míreme, que vou a falar de vostede. Licenza ilegal para a construción dunha gasolineira no Carrefour. Concedida pola Xunta de Goberno local na que o señor Martín Fernández Prado era concelleiro de urbanismo. Xa veremos canto ten que pagar o Concello pola responsabilidade patrimonial derivada desa sentencia ilegal. Dimitiu alguén? Non. Pediu perdón, sequera? Tampouco. E pola licencia regular para a reforma das casas de paredes concedida no 2014? Señor Fernández Prado, vai pedir perdón? Porque xa tivo consecuencias económicas para o Concello. Xa fomos sancionados pola Consellería de Cultura, da súa Xunta de Galicia. E pola licencia de Ultramic en San Pedro de Visma, investigada pola Garda Civil e que agora está no Consello Consultivo, vai pedir perdón? Tamén o concedeu vostede, señor Fernández Prado. E vostede, señora Gallego, está segura da concesión que autorizou na Torre? Sabe o que asinou? Quere aclararnos algunha cousa antes de que coñezamos os custos que vai ter esa chapuza para o Concello da que vostede é responsable? Pedir perdón, ir dimitindo antes de que a dimita a señora Bea Mato? Bueno, deixo esas preguntas no aire. Políticas de vivenda do Partido Popular. En Madrid, venderlle a vivenda social aos fondos Boitre. Na Coruña, tentar desfacerse de vivendas municipais en 2013. Eso foi o que intentaron en 2013. Un concurso precisamente para vender vivenda municipal. Esa era a vosa política. Esa era a vosa política de vivenda. E contratar unha asistencia técnica para rebaixar o porcentaxe de vivenda pública, protexida, que figura no PEXOM. En Elviña, xa comentou antes a señora Beira, mandar a policía local a botar da súa casa a Varo e Isabel. Pediron perdón por isto? Non. Dimitiu alguén? Tampouco. Señoras e señores do PSOE, deben pensar que os coruñeses e as coruñesas non teñen memoria, que o Concello non ten memoria, pois temos memoria todos. E non nos queda outra, porque cada ano facemos fronte a moitas sentenzas derivadas da súa xestión urbanística. Sentenzas que nos custan millóns e millóns de euros, literalmente millóns de euros, co que iso significa en ausencia de investimento público, e que non se acaban, por desgraza, cando vostedes marchan para casa. Pensan que non nos lembramos do sobrecusto millonario do Centro Ágora, señores e señoras do PSOE, que non sabemos que daquela ignoraron ao Consello Consultivo, ignoraron a resolución do Consello Consultivo, e tiraron millas coas facturas, un 35% de sobrecusto segundo o ditame do Consello Consultivo. Pensan que xa nos esquecemos das preferentes e de que Mar Barcón, a súa xefa, señor García, era conselleira de Caixa Galicia. Dimitiu Mar Barcón daquela? Non. Pediuse que era perdón? Tampouco. Non o vimos naquel momento. Sabe o que dicía a señora Barcón cando lle pedían a dimisión? 7 de febrero de 2013, prensa local, abro comillas, yo me planteo dimitir lo mismo que se plantea el señor Feijóo por aquella auditoría, o lo mismo que se plantea el señor Negreira por haber respaldado todas las actuaciones del señor Feijóo. Eso decía señora Mar Barcón. Pida perdón por esto, señor García. E xa que estamos, cando van pedir perdón polo Conde de Fenosa? Cando van pedir perdón por Someso? E por Nostián? E por San Roque? E polo edificio ilegal da Rúa Príncipe? Cando van pedir perdón por todo isto, que ademais son cuestións que estamos intentando sacar adiante dende este goberno municipal? Vou rematando xa, e teño que dicir unha cousa do PP, á vista da súa ficha judicial, non agardo gran cousa. Do PSOE e do BNG, francamente, esperaba máis. Acaba de compararme, señor da Pena, co señor Aznar. Máis rigor, máis honestidade, algo máis de independencia dos medios que lle birlaron ao goberno da Xunta en 2009. Non se esquenzan desto. Algo máis de autonomía diante da axenda que lle marca o Partido Popular, porque é así neste caso. Hai que ser valentes. O doado para nós sería sumarnos á caverna e pedir a dimisión de Pedro Sánchez por non sei que es da súa tese de doutoramento. Algo que non sucedeu. Hai que ser valentes. Hai que ser valentes e ter memoria, que agora con internet é moi doado. Sí, xe remato, señor alcalde. Que agora con internet é moi doado repasar o pasado. E lembrarse de que na Coruña houve un goberno bipartito que tivo 4 anos, non digo xa para cambiar cidades, senón simplemente para cumprir o seu programa, señora Beira. E eu non dou atopado todas esas maravillas que prometeron. Non atopei as 500 vivendas públicas para aluguer social que prometeron, nin as 6.500 vivendas protegidas, nin o 5% do orzamento municipal destinado a mercar soares, nin a lista interminable de áreas de rehabilitación integral que ían crear.
Bueno, eu si lle lín o que fixemos con respecto ao noso programa. O que si atopei e sufrín para sacar adiante foi un contrato do ofimático que logo foi anulado e levou centos de familias a vivir nun inferno. O que si atopei foi un plan xeral de ordenación municipal no que vostedes incluíron o proxecto especulativo do borde litoral, para o que, por certo, estamos a mudar o rumbo especulativo que outros decidiran para a cidade no 2004. Nunca dimitiu ninguén por iso nas súas filas, nunca. Van pedir cando menos perdón, nos seguiremos esperando. Muy bien.